confinados, recluídos nas nosas casas, toca facer balance das nosas vidas. Detrás destas tres postais está resumida a miña vida. Underground é a poesía emerseu, descoberta como un dolmen. A vida é unha illa rodeada de angustia, de cando en vez un golfiño brinca rompendo as augas e sorrimos. Epitafio. E agora que? De que che serve o teu odio?